Estes minutos son para atender ás distintas habilidades e tamén ás posibilidades que ofrecen distintas profesións. Iago, falando de dobraxe, eu entendo que tes que ter moitas disciplinas aí un pouco coordinadas, aprendidas ou adestradas. Pois supoño que sí, vai nolo contar a nosa convidada de hoxe, a actriz Montse Davila, da que para ir abrindo un pouquiño boca imos escoitar algúns anacos do seu traballo. Sí, o equipo de música, as luces, a depiladora, as tenaces para rizar o pelo, era normal que pasara. Puxe non, Ulrich, teño que estudar un pouco. Ando moi atrasada por culpa dos ataques de Xana. Ata mañá. Ai, moitas grazas, pero que amable és. Podese saber que faz, Shin-chan? Debes saber que se o sospeitoso vai ao estranxeiro, non se conta o período que este pasa fora do país. Non lle vou permitir que trague este caso. Nin aínda que a gorxa lle quede tan seca que non poida nin falar. Son un especialista en roubarlles aos piratas. Chámome Nami. Oiches, asociaste comigo? Vense moitas nubes a vir polo leste. Aproxímase unha treboada. E polo aspecto vai ser unha treboada terrorífica. Por culpa da que están a armar Buggy e Ruffy, toda a armada ha de estar mobilizada e non tardarán en pechar o porto. Como nos deixen sen barco, non saímos nunca desta cidade. Non hai outra solución. Cada unha seguirá un camiño. Estaremos en contacto a través de... Nos seus 33 anos de traxectoria traballou xa en máis de 100 títulos. Nalgúns dos seus papéis máis destacados atopamos o personaxe de Videl en Dragon Ball Z, Nene en Shin-chan ou Yumi en Código Lyoko. Todos eles papéis en galego e que cobraron unha maior e única personalidade na voz desta actriz de dobraxe. Pero ollo que a máis do galego tamén probou co castelán. ¿Verdad? Escoitámola de Vosotros lo sabéis, ¿verdad? Yo no me hago responsable. Yo solo estaba ahí, pero en una ocasión es que no os cruzasteis como por 3 minutos. Fue tan emocionante. ¿Qué día, Humphrey? No digo que controlar a los chicos con una aplicación mágica sea del todo ético. Todas estas personaxes teñen un punto común, todas elas saen das maravillosas cordas vocais de Montse Davila. Moi boa tarde, Montse. Hola, que tal? Moi boa tarde. Moi boa tarde. Montse, dende que empezaches no mundo da dobraxe, cambiou a maneira de traballar? Sí, cambiou moito, sí. Cambiou moito. Un acelerante ou un factor na maneira de cambiar determinante foi a pandemia, porque fixo que traballáramos doutro xeito. Antes, durante toda a vida, os dobradores e dobradoras traballábamos xuntos, diante do atril, dunha maneira máis pausada, con producións máis lentas. A pandemia fixo que tiveramos que traballar cada un por separado, facer a nosa parte por separado. Ese xeito de traballar xa quedou para sempre. É excepcional que fagamos algo xuntos. Ten cousas boas e ten cousas malas. Montse, tes as túas costas xa 3 décadas de traxectoria. Como foi a túa historia co mundo da dobraxe? Como deches con el? Pois mira, dei con el porque eu recordo que de pequena chamábame, cando miraba a tele, chamábame moito a atención as voces das películas, as voces dos anuncios. Ai, agora esta persoa escoiteina aquí, ou alá, ou esta voz non sei que. Bueno, tiña unha curiosidade especial por iso. Tive a oportunidade de facer un curso hai moitos anos, coa sorte de poder empezar a traballar axiña ata hoxe, ainda que isto é unha carreira de obstáculos, pois sigo traballando nisto. E Montse, a dobraxe non é soamente traballar coa voz, é ter dotes interpretativas, é actuar, a fin de contas. Sí. E pregunto cheu, é totalmente distinta a interpretación convencional a porse en riba das tabuas dun escenario ou diante dunha cámara para unha serie ou unha película, ou vai polo mesmo camiño? Mira, a miña experiencia diante da cámara é mínima.
puxeme unha vez e punto. Bueno, pola miña experiencia sí que podo dicir que é distinto. É outra maneira. Nós temos ferramentas para os dobradores, digo, para en pouco tempo facer crible algo rápido, sen ter antes unha idea da personaxe, chegamos á sala, o director, directora, explícache brevemente e tes que facer crible a secuencia, o take, que son secuencias de 30 segundos, no momento. Creo que na actuación, no teatro, diante das cámaras, as cousas van de outra maneira. E ti, falando deses takes, lembras o primeiro que tiveches que gravar? Pois lembro, sí, porque, bueno, desas cousas que che quedan gravadas, pois por ser a primeira, foi, creo que ainda non acabara o curso, un curso que deu un estudio que xa non existe, que se chama Songasa, en Vigo, para unha serie, para un culebrón europeo que se chama Riviera, e fixen unha camarera que dicía: cal é o peixe hoxe? Ese foi a miña primeira frase, que creo que non a esquecín e creo que aí queda na miña memoria. Esa frase non a esqueciches, pero ao final son máis de 3 décadas dedicándote a isto, un traballo moi cambiante, como nos ías dicindo, moitos papéis e moi distintos, e moitas veces de maior ou menor duración. Entón, supoño que moitos deles, pois ao millor se non nos recordas, se ninguén chos recorda, pois ao mellor é difícil volver a eles, pero sabes de cal gozaches máis? Mira, seguro que me esquezo de moitos porque son, como dis, son moitos ao longo dos anos, pero ás veces nos collemoslle cariño a unha personaxe igual non por unha maravillosa interpretación, senón porque, pois por outros factores, por quen te rodeaba nese momento, nesa serie, nesa película, bueno, diferentes factores. Eu, bueno, teñolle moitísimo cariño a Shin-chan, a nene de Shin-chan, que me deu moitas alegrías, paseino moi ben, por diferentes razóns, tamén a Bunny de Sailor Moon, porque pasou unha cousa curiosa, eses debuxos dobrámolos hai moitísimos anos, cando non había redes sociais, cando non había feedback. Agora, cos eventos que se fan, tipo Expotaku e cousas así, pois, e coas redes sociais, eu quedo flipada cando alguén se ven e che di: ostras, dime isto, podo facer unha foto contigo, acompañáchesme na miña infancia. Entón, nós non tiñamos nin idea de todo iso, facíamos noso traballo de maneira anónima, e esta personaxe agora dame moitas alegrías, porque de xente pois da miña idade ou menos, pois agradeceche que que ben o facías ou tal, ou, bueno, unha personaxe coa que se sentiron identificadas, ou teñolle tamén cariño a diferentes produtos. Hai outro en castelán que me dá moito cariño tamén, o sea, pola xente, digo, porque que é unha fricada, pero destas cousas de docu-realities, tipo, por exemplo, a doutora Lee, que é unha pasada de xente que a ve, ostras, non sabía, tal, non sei que, non sei quanto, e, bueno, é unha cousa moi friki, pero que a xente lle gusta moito. Non sei, películas como, por exemplo, Flashdance,
que eu a vira de pequena, despois de tantos anos a toparme con que puiden dobrar a protagonista, pois foi un regalo para min. Bueno, ese tipo de cousas, por diferentes razóns, pois temos cariño a diferentes produtos. Monse, agora xa que nos falabas ao final de diferentes formatos que probaches, os docu-realities, películas, animación, e tamén sabemos que fixeches anuncios, locución para documentais. Cambia moito a forma de traballar, de ter que colocar a voz en función do formato? Sí que cambia, sí. Sí, porque, mira, nos documentais requírese unha voz máis, digamos, un ritmo máis neutro, menos cambiante, na serie, na actuación, requírese que fagas o que fai o actor ou o debuxo animado. A veces é moi histriónico, bueno, depende do que faga, non? Entón, tens que axeitar a voz o que fai, a quen dobras. Os anuncios, pois depende, se é unha cousa máis institucional, pois require, digamos, menos actuación, menos interpretación, pero se é pois o típico anuncio de varias voces anunciando que sei que, pois sí que require de un pouquiño máis de interpretación ou de afinar a voz, a gravala. Os debuxos animados requiren son moi exixentes, parece que como que unha María nas asignaturas, para nada, eso é aí hai traballo, porque hai que a gravar, depende da ductilidade da voz de cada quen, pois a gravar, afinar, facer nenas, nenos, adolescentes, sabes? Sí que cambia moito dunha cousa a outra. Hola, Monse, eu estou vos escoitando aquí atentamente. Teño unha curiosidade, porque eu imagino Monse indo para traballar, hoxe teño que gravar aí uns takes, facer de un personaxe pois que é moi riquiño, que lle vai gustar moito a cativada, pero veño de discutir porque tiven, eu que sei, un problema na farmacia ou no banco ou no que sea. E como faz ese tránsito de estar moi enfadada por algo, non sei, cotiá, entrar ali e dicir, pois agora teño que amosar a alegría deste personaxe e cambiar completamente de rexistro? Como se fai iso? Pois mira, supoño que como en calquera outro traballo pasarache a ti, que terás problemas tamén fora da radio, e logo tes que facer o teu traballo, poñerte diante do micrófono e facer que todo vaya ben e que flúa. Ahora por eso te pregunto, a ver se tes algún truco que nos vai a axudar aquí a nós. Mira, hai que cambiar o chip. Problemas temos todos. No traballo ninguén ten que pagar as nosas miserias ou os nosos problemas. Hai que coller as cousas da mellor maneira posible. Este traballo, ademais, bueno, outros supoño que tamén, pero para min ten unha particularidade. Non estás non sei, non estás poñendo parafusos nunha cadea na que non se require pois a interpretación, por exemplo. A interpretación necesita de moitas cousas. E para min, de bo rollo, é fundamental traballar nun ambiente agradable, de boas maneiras, porque os factores externos a veces inflúennos moito non só na hora de interpretar, sino que os nervios, por exemplo, influen a hora de, pois eu que sei, podese secar a boca, facer ruidos, se estás nerviosa
podes perder referencias, entendes? Claro. Estar no mellor estado posible é o ideal para que todo vaya ben, porque senón vas, mancornada, non flúe. Monse, estaríamos horas e horas falando contigo e que nos contases curiosidades do mundo da dobraxe, pero xa sabes que o tempo na radio é ouro. E antes de despedirnos, gustaríanos falar contigo dunha cousa que ti tamén tiveches que facer no teu traballo, que sendo muller e poñendo voces femininas, tamén ter que interpretar papéis con voces masculinas. É máis complicado facer ese tipo de papéis, colocar a voz neses tons máis graves ou máis diferentes da túa tesitura? Bueno, é un pouquiño máis complicado porque ir coa túa voz sen forzala é o máis fácil, o máis cómodo. Salir de aí require dun esforzo. Facer de nenos pequenos a min resultame fácil. Non me cambiou moito a voz, afortunadamente ainda teño chicle, como digo eu, para estirar. Facer adolescentes, se non é algo moi continuado, eso sí que adolescentes rapaces, digo, chicos, pois sí que é máis traballoso, pero é técnica tamén, é saber buscar. Nos primeiros takes andas buscando onde colocar a voz para despois poder mantela nos capítulos, se son varios, ou nos takes que veñan. Escoitar todas as voces que leva dentro Montse Davila, encántanos, pero escoitar a súa verdadeira, con todo o que nos ten que contar, gústanos aínda máis. Hoxe foi un gusto que nos descubrise un poquinho máis desta actriz de dobraxe, Montse Davila. Moitísimas grazas, Montse. Un placer. Para min foi un gusto tamén. Encantada de estar con vos e de pasar un ratiño. Moitas grazas, Montse. Boa tarde. Grazas, boa tarde.